Galicia é a terceira comunidade autónoma con máis persoas condenadas á prisión permanente revisable, unha pena reservada para os crimes máis graves. Na comunidade galega hai actualmente 7 condenados baixo esta modalidade. David Oubel, primeiro condenado en España á pena de prisión permanente revisable. O parricida de Moraña matou en xullo de 2015 as súas dúas fillas de 4 e 9 anos cunha radial. O xurado popular declara a José Enrique Abuín, o Chicle, como culpable polo asasinato e agresión sexual de Diana Quer. O xuíz imponlle a pena de prisión permanente revisable polos feitos ocorridos na Pobra do Caramiñal a noite do 22 de agosto do 2016. Marcos Miras, condenado polo asasinato do seu fillo de 11 anos. O parricida de Oza matou o pequeno cunha pá de obra para causar a máxima dor posible a súa exmuller. Os feitos tiveron lugar o 7 de maio de 2017 nun monte de Oza Cesuras. Ana Sandamil, declarada culpable de matar a súa filla, Desire Leal, de tan só 7 anos. O xurado popular considera probado que a noite do 3 de maio de 2019 dormiu O lucense Iván Pardo torturou e asasinou a súa sobriña política Nayara de 8 anos. O xuíz considera probado que someteu a menor a castigos corporais durante horas antes de matala en xullo de 2017. A Audiencia Provincial de Huesca condenou-no a prisión permanente revisable polos agravantes de ensañamento e minoría de idade da vítima. Acaban vostedes de escoitalo. Falamos de filicidas, falamos de parricidas, falamos incluso de torturadores. Na nosa mesa de hoxe, o magistrado Xosé Antonio Vázquez Taín. Moi boa noite, Toño. Falamos do peor que hai sobre a faz da terra? Boas noites, Patricia. Este é un tema moi duro, moi desagradable, pero é moi necesario falar del e mirarlle o demo os ollos, por decirlo de algún xeito. Son os nosos malos, malísimos, como lles dicíamos na nosa presentación. Surso Melchor, xornalista. Que tal? Que pasa en Galicia que temos a maior proporción de condeados por prisión permanente revisable de toda España? Bueno, pois hai quen di que en Galicia hai tamén un xeito de entender o crime, que hai unha forma de asesinar máis propicia en Galicia. Eu creo que, bueno, temos unha sociedade que por veces é violenta, tamén porque hai moito medio rural, eso tamén influye. Eu desta lista de malos malísimos non teño dúbida da culpabilidade e de que son malos malísimos de ningún. Sí que excluiría a Santiago Cepeda, na miña opinión, hai unha dúbida razonable de que puido sufrir algún tipo de trastorno. Recordemos que Santiago Cepeda é un home que foi condeado porque, segundo un tribunal, matou o seu sobriño cando estaba ao seu cuidado na súa casa de Santiago, ademais un crime que xerou moitísima expectación porque eran unha familia moi coñecida. Pero ten algún tipo de trastorno e o que non se estimou polo xurado. Hai unha cousa que tamén é moi importante, penso que o que acaba de decir. Galicia é un país en donde os xurados son moi sensibles a determinados crimes. É dicir, aquí, ao mellor en outras comunidades autónomas, os xurados entrarían a considerar simplemente posibilidade de homicidio, asesinato. Aquí esta sensibilidade de todos estes xuicios, eu penso que os xurados foron moi sensibles, primeiro, coas víctimas de que se trataba e coa xeito en que se cometeron os crimes, e iso tamén determina que teñamos unha comunidade en donde se castiga con prisión permanente revisable porque o xurado dá pé a que eso se poida facer. Temos con nos a unha persoa, amigo xa deste programa, se el mo permite, Marcos Martínez Manteiga, xefe da Policía Xudicial de Coruña. Moi boa noite, Marcos. Hola, boas noites. Que tal? Boa noite, Marcos. Queríamos te traer, incorporar a esta mesa porque ti miraches a algúns destos malos cara a cara. Crees que existe un denominador común entre eles? Sí, básicamente estes criminais teñen uns rasgos psicopáticos comuns, como son a falta de empatía emocional pola vítima, a ausencia de remordimentos, un control baixo dos seus impulsos e tamén unha característica que é a ausencia de medo polas consecuencias dos seus actos, o que fai que sexan especialmente peligrosos.
Escoitábamos fai uns intres esa nómina maldita, non? Ese relato dos 7 condeados en Galicia, e ti hai un que coñeces pero perfectísimamente, que se chama Xosé Enrique Abuín, alias o Chicle, o verdugo de Diana Quer. Ti compartiches moitas horas con el. Como describirías a este tipo de criminal? Pois Enrique, o que pudimos comprobar é que presenta algúns destes rasgos psicopáticos que mencionaba con anterioridade. É un gran manipulador psicolóxico que conseguiu ao final convencer a súa muller e os seus cuñaos para que declarasen que no momento en que el encontrábase matando a Diana, pois para que declarasen que estaban todos xuntos na casa. Tamén é unha persoa moi mentireira que convence os demais das súas mentiras. Tamén demostrou con un incidente posterior pois a probabilidade que teñen estas persoas de reincidir. Recordo o incidente cando, pasando un ano da morte de Diana, protagonizou un incidente en Boiro no que, cando viu unha moza de características semellantes a Diana, non foi capaz de reprimirse e intentou metela no maleteiro do vehículo con a clara finalidade de violala e seguramente despois asasinala. A famosa rapaza de Boiro, verdade, da que nos estás falando, e que tamén foi condeado, ademais, por ese intento de agresión sexual. Marcos, crees que este é o peor perfil criminal o que nos podemos atopar nas rúas? Sí, o que tamén é importante dicir é que non todas as persoas que cometen este tipo de delitos son psicópatas, nin todos os psicópatas cometen delitos, pero si é certo que os que cruzan esta línea vermella son os peores criminais precisamente por esa ausencia total de empatía que teñen polas vítimas e de remordimentos. Pois moitísimas gracias, Marcos, por aportarnos estas claves tan interesantes e, ademais, da túa experiencia personal, non? Claro, dicíanos o sarxento da Policía Judicial da Coruña que estas persoas son capaces de traspasar liñas vermellas, moito máis que outros malos dos que temos falado aquí tamén. Dúas pinceladas moi rápidas sobre o que comentou Marco. O primeiro é que fala de rasgos psicopáticos non significa que estén tolos. É dicir, son persoas que saben exactamente o que están a facer e que iso fai daño. Perdón, é que teñen, ademais, capacidade para controlar ese instinto asesino. O que quere dicir, Marcos, cando cruzan liñas vermellas é esa falta de empatía, de dicir, tú ves unha rapaciña e sintes algo. Eles non son capaces de sentir esa afectividade, ou son capaces de sentir placer torturando, entonces eso é o que fai que poidan cruzar esas liñas vermellas. E segunda cuestión, as reformas da lei de prisión permanente revisable non é unha boa reforma, non se fixo ben, e quedaron fora todos os depredadores sexuais. Entonces, claro, eses depredadores sexuais, eses agresores sexuais continuados, múltiples, reincidentes, non están aquí, pero sería outra lista moi interesante. E ti crees que deberían estar, Toño? Sí, todos sabemos que os depredadores... Apoiadelos dous? Totalmente. Sí, porque os depredadores sexuais non son reinsertables. Entón, se non tes unha prisión permanente revisable para controlalos e ser capaz de quitalos, metelos de los controlados, os depredadores sexuais, os multireincidentes, tiñan que estar aquí nesa lista. E que ademais son o perfil máis perigoso, porque son os máis reincidentes e causan un dano gravísimo. Todos os técnicos de institucións penitenciarias din que é máis necesario a prisión permanente revisable para os violadores e agresores sexuais que para os homicidas, porque... Incluso os homicidas, que o mellor non repiten o crime, non? Pero un depredador sexual, seguro. Abro un melón moi rapidamente, contestademe si ou non. Pensades que o feito de ocultar o cadáver, que sabedes que isto tamén está en debate, tamén debería abrir as portas a unha prisión permanente revisable para quen mata e ademais oculta o cadáver? Ou polo menos que a ocultación do cadáver fora considerada igual que o asesinato. Vale, Xurxo? Sí, eu tamén. Eu creo que digamos, é aínda máis perverso ocultar o cadáver nun homicidio que se non oculta. Eu quero recordar que a prisión permanente revisable é unha figura que se introduce no noso Código Penal en 2015. A primeira vez que esa pena se solicitou neste país foi nunha audiencia galega, na audiencia de Pontevedra, fixo o fiscal do caso de Moraña, dese home, David Oubel, que matou as súas dúas fillas cunha serra radial. Eu ademais recordo, porque estaba nesa sala de xuicios, ese fiscal rompeuse
quebrou, botouse a chorar cando se licitou esa pena. Eu penso que porque pensaba, bueno, sabía que estaba facendo historia e porque ademais tiña detrás a familia desas nenas que tanto padeceron. Porque foi un crimen avallante. Hai 3 ou 4 crimes en Galiza, o do rapaz este que tamén morreu, un homicida que queimou o seu fillo con un soplete para que a nai tamén escoitar os berros e todo eso. Hai 3 ou 4 crimes que, neste caso concreto do parricida de Moraña, o propio inspector que fixa a inspección ocular, que levaba moitos e pasou por este programa, non vou dicir quen deles, estuvo a puiques de deixar a inspección ocular porque quedou moi afectado.